E o grupo de teatro Inmolandando, formado por veciños de Abelleira en Muros, estrea o próximo 7 de xuño a obra A lenda de Xoán Bonome. As entradas para a función esgotáronse nada máis a ir á venda. É a súa primeira experiencia no mundo do teatro, pero xa ven que empezan con moi bo pé. Señor, porque era nai dos pobres, acolle esta alma. No teu reino, Señor, recemos por él. Que Deus lle perdone, pero tiña un xenio elevado. É unha parte da obra A lenda de Xoán Bonome. Os veciños da Abelleira, no municipio de Muros, levan meses ensaiando esta representación teatral de hora e media de duración. Esta idea xorde no eido da Asociación de Veciños a Austreira daqui da Abelleira. Xurde por parte de Josefina Lestón, que é unha exprofesora retirada da Universidade de Santiago, que ten casa aquí na Abelleira, a idea de involucrarnos un pouco tamén no mundo do teatro. Facían falta moitísimos personaxes, podedes ver que hai máis de 24 actores. Ao principio animáronse uns poucos e pouco a pouco, máis que nada polo boca a boca e polo ánimo, veña, que vai ser un papel pequeno, que sí, que vamos a poder facelo, pois apuntáronse todos e, como podes ver, o éxito está sendo abrumador. Pois, como somos unha asociación de veciños, facía falta moito personaje, dixeron un día, e dixenlle, contade comigo, e isto, a mí, isto encántame. Entonces, que papel me toca este? Hai que aprender un pouquiño gallego xafurrado, pero nos damos ya todo. Fixeronme como unha jugarreta, como unha xogada, porque eu non contaba con isto, e parece que o viron complicado, e, bueno, propuso-me o meu irmán, e dixen, bueno, pois vamos alá, eu son máis. Sí que me gusta o papel. Trátase, ademais, dimo moito, xa hasta creo que eu me sinto identificado co personaxe. É unha persona todo terreno, se gana un peso dallo a quen lle pide, e así. O sabes, o seu mandato no San Pedro, sabes a andrómena teolóxica que vais dar mar co teu maldito xogo? Andrómena, enredo, ou lío, ou como ti lle queiras chamar. Agora todos teñen controlado o seu papel. A estrea vai ser o próximo 7 de xuño e non poden defraudar os seus fiéis seguidores. As 200 entradas que sacaron á venda non chegaron a nada. Nada máis puxamos as entradas á venta, xa non temos ninguna para vender en taquilla. A xente parece que interesouse en vir aquí, en vernos e tal. Entonces, pois, nós moi contentos tamén, creo que vai salir bastante ben. Eu penso que a xente que se vai divertir, que vai pasar en grande. Contamos tamén con algún silbido e tal, pero, bueno, creo que eso entra dentro do normal. Para chegar aquí pasaron moitas horas de traballo, ata fixeron os decorados, pero tamén botaron moitas risas. Entón se supón, primeiro de nada, manter a relación cos propios veciños. E despois unha actividade dinámica que che permite salir, que che permite estar coa xente e, sobre todo, que che permite ter ilusión. Con toda esa ilusión, a maioría non dubida cando lle preguntamos se repetiría a experiencia. Sí, eu repetiría. En principio vía moi difícil, de feito dixenlle a directora, pero xa nunca fui moi aventaxado no colegio, e agora, cando me dou os papeles aqueles todos que tiña que ler, digo, non te preocupes que isto, efectivamente, pouco a pouco fun collendo o teje-maneje e tal, e ahora mesmo estou moi encantado, moi agradecido incluso a directora. Ai, o que nos poñan, nós para diante. Que veña outra hora así que fajamos unha obra, facemos outra agora sin medo ningún. O mellor día do estreno temos un poquinho de nervios e a mellor eu quedo sin voz porque xa quedei, pero bueno, son capaz de facer en mimo todo o canto. A verdade é que eu vexo sobre todo os actores moi ilusionados. Entón, pois, se eles teñen ganas, por suposto que vamos a seguir para diante. Pois que se preparen os actores profesionais, porque aquí están dispostos a facerlle a competencia. Se se comparan con nós non teñen nada que facer, para nada, porque se levan toda a vida estudiando, teñen medios, e nós sin medios facer o que estamos facendo. Isto non ten precio, E ti crees nos milagres, porque o dixerás.